Ya. Sendo las 11:06, se inicia a mesa de contratación da prestación dos servicios de asistencia externa para a produción de folletos digitais para a comunicación do proxecto Turismo de Encoros de España. Programa Experiencias Turismo España, financiado pola Unión Europea, Next Generation European Union, no plan de recuperación, transformación e resiliencia. Componente 14. Expediente de contratación del año 2025, número 42. Realizada con anterioridad a la apertura de la documentación administrativa de los licitadores presentados y teniendo en cuenta que la misma está correcta, procede su admisión, que son los siguientes. Agustín Gallardo Casado, Ardora Comunicación SLU, Cinfo Contenidos Informativos Personalizados SL, Corre Lola Corre SL, Instabros SC, Producciones MIC SL y Will System SL. Con lo cual procedemos a la apertura de los criterios automáticos. Que dices? Pero grave. Ah, bueno. Ah. Ese non está aí, non, pero teño o alcalde, carai. Sí, bueno, non pasa nada. O sea, bueno, pero dicíndome eso non pasa nada, espero xa esta semana, non pasa nada pero mándamas todas xa. Ardora Comunicación SLU. E ten en conta eso, o que dicen as bases para cando adxudiquedes as outras. Vale? Vale. Eu non che vou a dicir o que tes que facer nin nada. Eu con tal de que me mandes o correo, como che roubaron ou subiste. Comprométese a realizar o obxecto do contrato por importe total de 12.900 euros aos que se engadirán 2.709 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 15.609 euros. Comprométese a reducir o prazo de entrega en 10 días naturais sen menoscabar a calidade do resultado dos traballos? Si. Comprométese á produción dos folletos das provincias de Lugo e Terras de Iranzu en galego e euskera? Si. Comprométese á produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzu en galego e euskera en algún ou en varios dos seguintes idiomas oficiais da Unión Europea: portugués, francés, alemán. Efectos de desempate, non marca. Agustín Gallardo Casado. Comprométese a realizar o obxecto do contrato por importe total de 16.499 euros, aos que se engadirán 3.464,79 euros en concepto IVE, ou que ascende a un total de 19.963,79 euros. Comprométese a reducir o prazo de entrega en 10 días naturais, sen menoscabar a calidade dos resultados dos traballos non. Comprométese a produción de folletos da provincia de Lugo de Terras de Iranzu en galego e euskera sí. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo de Terras de Iranzu en galego e euskera en algún ou en varios dos seguintes idiomas oficiais da Unión Europea. Non oferta mellora neste criterio e non marca nada efectos de desempate. Cinfo Contenidos Informativos Personalizados SL. Comprométese a realizar o obxecto do contrato por un importe total de 13.198 euros, aos que se engadirán 2.771,58 en concepto de IVE, o que ascende a un total de Un momento, estou nunha mesa de contratación. 15.969,58 euros. Comprométese a reducir o prazo de entrega en 10 días naturais sen menoscabar a calidade dos resultados do traballo, sí. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera, sí. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzu en galego e euskera en algún ou en varios dos seguintes idiomas oficiais da Unión Europea, marca portugués, francés e alemán. Efectos de desempate 96-3. Corre, Lola corre, SL. Comprométese a realizar o obxecto do contrato por un importe total de 9.800 euros, aos que se engadirán 2.058 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 11.858 euros. Comprométese a reducir o prazo de entrega en 10 días naturais sen menoscabar a calidade dos resultados dos traballos e comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera si. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera en algún ou en varios dos seguintes idiomas oficiais da Unión Europea. Bueno, marca todo, portugués, francés, alemán, e non oferta melloras neste criterio. Efectos de desempate 12-0. Instabros SC. Comprométese a realizar o obxecto do contrato por un importe total de 15.790 euros, aos que se engadirán 3.315,90 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 19.105,90 euros. Comprométese a reducir o prazo de entrega en 10 días naturais sen menoscabar a calidade dos resultados dos traballos si. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e en euskera si. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera en algún ou en varios dos seguintes idiomas oficiais da Unión Europea, marca portugués, francés e alemán, e efectos de desempate 3-0. Producciones MIC SL. Comprométese a realizar o obxecto do contrato por un importe de 14.950 euros, aos que se engadirán 3.139,50 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 18.089,50 euros. Comprométese a reducir o prazo de entrega en 10 días naturais sen menoscabar a calidade dos resultados dos traballos si. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera si. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera en algún ou en varios dos seguintes idiomas oficiais da Unión Europea, marca portugués, francés e alemán, e a efectos de desempate 132-5. Wild System SL. Comprométese a realizar o obxecto do contrato por un importe total de 14.433,23 euros, aos que se engadirán 3.030,97 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 17.464,20 euros. Comprométese a reducción do prazo de entrega en 10 días naturais sen menoscabar a calidade dos resultados dos traballos si. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera si. Comprométese a produción dos folletos da provincia de Lugo e Terras de Iranzo en galego e euskera en algún ou en varios dos seguintes idiomas oficiais da Unión Europea. Marca portugués, francés e alemán. Efectos de empate 2-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Siendo las 11:31, se inicia mesa de contratación, modificación e actualización da exposición da colección da Sala de Numismática e Medallística sita na sala número 10 da planta do Museo Provincial de Lugo, co obxectivo de mellorar a protección, conservación e comunicación das pezas despois da adquisición dun conxunto de moedas galegas antigas. Expediente de contratación del año 2025, número 33. Paso a dar la puntuación de los juicios de valor, que son los siguientes. Estenoset SLU, 23 puntos. Isaviso Soluciones SL, 31 puntos. Con lo cual procedemos a la apertura de los criterios automáticos. Escenoset SLU. Comprométese a prestar o obxecto do contrato por importe de 74.770 euros, aos que haberá que engadir 15.701,70 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 90.471,70 euros. Ofrece ampliar o prazo de garantía por riba do mínimo fixado no prego, segundo a opción marcada con X polo licitador. Non marca ningunha, e a efectos de empate 30-0. Saviso Soluciones SL. Comprométese a prestar o obxecto do contrato polo importe de 68.900 euros, aos que haberá que engadir 14.469 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 83.369 euros. Ofrece ampliar o prazo de garantía por riba do mínimo fixado no prego de 2 anos adicionais. Efectos de desempate 23-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Vamos a deliberar. Siendo las 11:46, inicia mesa de contratación Carballedo, rehabilitación de firme regos con gravilla, LUP 1005, tras LUP 1002, Rañadoiro, límite provincial, punto quilométrico 000 A5 693, e ramal a trasar de Sabugueiro, punto quilométrico 000 A 0 496. Expediente de contratación del año 2025, número 40. Realizada previamente la apertura de la documentación administrativa del licitador presentado y teniendo en cuenta que la misma es correcta, procede su admisión, que es el siguiente: Obras y Saneamientos Galicia S.L. Por lo cual procedemos a la apertura de los criterios basados en juicios de valor. Memoria técnica que consta de 20 páginas. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar. Ya. Siendo las 11:49, se inicia mesa de contratación Castro de Rei, Cospeito, rehabilitación de firme regos con gravilla, LUP 1104, Porto Muíño, LUP 1106, Momán de Cospeito, LU 113, punto quilométrico 000 a 7624. Expediente de contratación del año 2025, número 36. Se procede a dar la puntuación de los criterios basados en juicios de valor, que son los siguientes. Cholo SL, 12,50 puntos. Construcciones Carballeira SL, 13 puntos. Grupo Bascuas 2008 SL, 11,53 puntos. José Sanjurjo Construcciones SL, 14 puntos. Obras y Saneamientos Galicia SL, 7,50 puntos. Y Transformaciones Agrarias Isidro Hermanos Blanco Trigo SL, 12,94 puntos. Con la cual procedemos a la apertura de la oferta económica. Cholo SL. Prezo total, 153.000 euros. 126.446,28. Correcto. Se compromete a ejecutar unhas mejoras de obra consistentes en cuneta rebasable revestida de hormigón con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de CAP de 280 metros. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años, sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 2.537 euros e a efectos de desempate 26-1. Grupo Vascos 2008 SL. Prezo total 150.463,80. 124.350,25. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas no cuadro resumo do prego de cap de 0 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros. Efectos de empate 114,4. José Sanjurjo Construcciones SL. Prezo total 147.300,04. 121.735,57. Correcto. Se compromete a ejecutar unas mejoras de obra consistentes en cuneta rebasable revestida de hormigón con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de CAP de 18 metros. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años, sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 448,32 euros. Efectos de desempate 12-0. Obras y Saneamentos Galicia SL. Comprométese... Ai, no, perdón. A ver. Prezo total 151.354,30. 125.086,20. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento de superficie de metros cadrados de dobe tratamento superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP, non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, no. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 271,07 e efectos de desempate 2-0. Transformaciones Agrarias Isidro Hermanos Blanco Trigo SL. Prezo total 141.251,73. 116.736,97. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 400 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 495,87 euros. E efectos de desempate 39,3. Construcciones Carballeira SL. Prezo total 134.572,98. Perdón, cento? 134.572,98. 111.217,34. Bien. Componentes, executaron as melloras de obra consistentes en cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas no cuadro resumo do prego de cap non oferta. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos si. Componentes, executa un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas non oferta. Efectos de desempate 20-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día. Dase comezo a sesión da mesa para o alleamento de único lote de parcelas de solo rústico propiedade da Deputación Provincial de Lugo no Concello de Antas de Ulla mediante poxa. Expediente 2025 XEN 01 00 0965. Na sesión anterior procedeuse á apertura pública das ofertas, sendo que foi necesario facer un requerimento de subsanación da acreditación da personalidade xurídica a unha das ofertantes, Fundación Naiterra, que efectivamente realizou a subsanación en tempo e forma. Polo que procedemos agora á apertura das ofertas económicas das dúas ofertantes, que son Cristina Varela Cadaía e Fundación Naiterra. Cristina Varela Cadaía. Importe ofertado, 86.488 euros. Ya está. Vale. Fundación Naiterra. Importe ofertado, 101.000 con un euro. Bueno, 001 euros. Moi ben, pois finalizamos a apertura pública.